Grazas a todos, grazas Miguel, que verdadeiramente está facendo un traballo espléndido ao fronte do Instituto Millorano de Ullén e, ademais, que todos os días está da porta do Concello e da Alcaldía pedindo cousas para que a cidadanía este entretenida con actos como estos. E eu encantado, dende logo, de recibilo, porque creo, ademais, firmemente que un goberno que lle dá a espalda á cultura e que non a apoia non é quen de administrar un goberno. Polo tanto, sempre nos teredes aí para prestarvos a vosa axuda, Miguel, Ién, veciños, veciñas, para colaborar con vos. E, sobre todo, quero facer unha especial mención á familia, a Gloria, a filla de don Victoriano Taibo, que nos acompaña sempre destos actos, como non podía ser de outro xeito, tamén os seus netos. Gloria, aquí sabes que teis un pueblo amigo, unha xente amigo, un goberno amigo. Proba delo é que cando Miguel se acercaba á alcaldía para pedirnos, ademais, un recoñecemento a Victoriano Taibo, un de tantos que xa ten, que podía ser non outra cousa que unha declaración institucional para, ademais, transmitir á cidadanía a necesidade de que este home, que este ilustre, que este poeta, que este mestre, era quen de, ademais, ser algún día quen levase a cabo o Día das Letras Galegas. Pois sí, eu dixenlle, Miguel, non só vamos a facer unha declaración institucional, senón que, se vos parece ben, e o Ién o considera facer unha achega a este goberno, vamos a declarar a don Victoriano Taibo fillo adoptivo de Gondomar, porque o merece. Así o fixemos e así o levamos ao pleno da corporación, e tamén quero agradecer a todos os compañeiros da corporación que dunha maneira unánime non escatimaron en levantar a man e apoiar a don Victoriano Taibo para que sea o fillo de todos, o fillo de Gondomar, o fillo adoptivo, que faremos, ademais, posible e de algún xeito consumaremos este acto o próximo decembro do pleno da corporación. Polo tanto, Victoriano Taibo é fillo adoptivo. É o noso irmán, é o noso amigo, é a persona que admiramos. E máis, quero tamén decirvos que non vamos a quedarnos só aí, senón que dende aquí, tendo a luva para que o Instituto faga unha chega para que Victoriano Taibo teña unha rúa co seu nome en Gondomar, e creo, ademais, que vai a tela en breve, unha vez que chegue esa petición. Merece ter unha rúa, como tamén mereceu Luís Tobío ter unha rúa aquí ou o nome deste auditorio. Por suposto, sei e estou convencido que en esta ocasión será un veciño quen ilustre o Día das Letras Galegas, que é Carlos Casares, pero estou convencido que será algún día Victoriano Taibo, porque o merece de corazón, Gloria, que sí, que vai a ser, desde logo, quen de representarnos ese día tan importante para os galegos e as galegas, e para os que falamos verdadeiramente galego e nos sentimos galegos de verdad, e que o pomos en práctica todo o día falando da rúa como verdadeiramente temos que falar, que é así, entre nós, chamándolle as cousas por o seu nome. Para rematar, que decir cabe de estos contos pequenos, tan maravillosos, que aquel home escribiu do ano 1955, que xa pasou moito tempo, pero que hoxe traemos aquí para que non desaparezcan e para que, ademais, os nenos e os que veñan detrás os coñezan de primeira man. Eu espero tamén que algún día os seus contos se poidan estudar dos colexios, como tantos outros se estudan, porque creo que, ademais, a súa mensaxe, a súa moralexa é espléndida. Temos un luxo, eu digo de corazón, temos un luxo de contar con esta persoa entre nós, que está viva, e o demostramos día a día. Temos o luxo de contar ca súa familia, que sempre está presente en estes actos, como é Gloria, que a verdade o foco impídeme saber onde está e ubicala, pero entre nós está, da verdade que sí. E temos, ademais, e eu teño persoalmente o luxo de contar con uns compañeiros de goberno que apostan firmemente, igual que a min, por isto, por Victoriano Taibo, por a cultura, por o seu recoñecemento, para os que
me acompañan, dende logo que hoxe están aquí, que son moitos, pero en especial Antonio Araúxo, tenente de alcalde, e Iria Lamas, que tamén me acompañaba. Gracias de verdade, compañeiros, e gracias por o voso apoio e por ser quen de trasladar, transmitir e facer un pobo mellor. Gracias a ti, Miguel. Quedamos, ademais, emplazote a que sigas traballando ca mesma forza, ca mesma ilusión, e espero ese escrito, antes de nada, para que Victoriano Taibo teña unha rúa en Gondomar. Gracias a todos, moitas gracias. De verdade, de corazón. Gracias.